Na súa primeira visita institucional ao Concello da Estrada, o delegado da Xunta en Pontevedra recolleu do alcalde as peticións máis urxentes que pasan pola axilización do proxecto da autovía ou da cidade do Moble. Porén, o máis prioritario, e así o manifestaron ambos, é a aprobación do plan xeral. Cores Tourís comprometeuse a contactar o vindeiro luns coa secretaria xeral de Urbanismo para concertar unha entrevista urxente co rexedor estradense. Manter unha reunión co alcalde para abordar o tema do plan xeral e outros temas que me planteou o alcalde, e supoño que nestes próximos días, na próxima semana, pois estaremos en contacto telefónico e iremos dando resultados de un pouco das peticións que me fixo o alcalde. O equipo redactor do Pexón ten o compromiso de levar ao pleno de agosto a aprobación inicial do documento que, insiste Dono, debe redactarse seguindo estrictamente as directrices da Xunta. A nosa idea é que o plan xeral de algún xeito vaya tutelado pola Consellería e que a Consellería sepa o que estamos facendo e que nos transmita pois que é o que considera que temos que modificar, porque deste xeito pois o documento que salga pois terá menos problemas a hora da evaluación que poida facer, que ten que facer posteriormente a Consellería. Por lo tanto, este é un tema primordial.